Imperio Romano foi unha gran civilización da antigüedade que ocupou todos os territorios que rodeaban o mar Mediterráneo, como por exemplo Grecia, Siria, Francia, Alemaña, o norte de África e tamén Hispania, chegando incluso ata Britania, a actual Inglaterra. O exército romano encargábase de conquistar novos territorios e de manter a paz no imperio. Para os romanos, a guerra era unha actividade moi importante. Por iso, os seus exércitos eran enormes e estaban formados por temibles soldados, chamados legionarios, que tiñan que estar en forma. Para facer as súas conquistas, os romanos necesitaron un gran exército, o cal estaba dividido en lexións, cada unha cuns 5.000 homes. As lexións estaban divididas en centurias, ás ordes dun oficial. e grazas a este exército conquistaron todos os rincóns do Mediterráneo, converténdose así no gran Imperio Romano. Para ser legionario, todo o cidadán romano debía pasar un rigoroso proceso de selección e entrenamento. Nun primeiro momento, só os homes romanos que eran propietarios de bens podían ser soldados. Mais adiante, ao final do século II a.C., o general Gaius Marius reformou as normas do exército romano e permitiu que se listaran cidadáns sen propiedades. A vida militar era complicada e os castigos moi duros. Pero cando os soldados se retiraban da vida militar, recibían unha cantidade de cartos e unha pequena parcela de terra para cultivar. ¡Teño terras para cultivar! Como curiosidade, hai que dicir que a paga do exército regular atraía aos cidadáns pobres de Roma para sumarse ás súas filas. Nesta época, o sal era tan valioso que as pagas eran en paquetes de sal, que despois usaban como moeda de cambio. De aí, da cantidade de sal que cobraban, recibía o nome de salarium, de onde derivou despois a palabra salario. Os legionarios entrenaban realizando prácticas de vixilancia e construcción para poder contribuir na edificación das fortalezas. Queredes saber o que era moi importante para unha lexión? Cada lexión tiña o seu estandarte, un longo pao con bandeiras e símbolos que indicaban quen eran. O estandarte da primeira lexión era unha águia dourada, un símbolo moi importante no Imperio Romano. Estaba feita de prata ou bronce, coas ás estendidas. Tamén utilizaba como emblema as siglas SPQR, Senatus Populus que Romanus, que se traduce como o Senado e o povo romano. Estas siglas fan referencia ao goberno da antiga República Romana. Hoxe en día, séguense utilizando estas siglas como emblema oficial da cidade de Roma. Se perdías ou capturaban o teu estandarte, era considerado como a maior vergoña. Era unha gran desgraza. Por outro lado, recuperar o estandarte perdido era unha gran victoria. Imos ver como era a vida dun lexionario. Os homes podían marchar ata 32 kilómetros cada día e, ao rematar a marcha, tiñan que construir o seu campamento.
tiñan que cargar con tendas, comida e utensilios para cociñar, ademais das súas armas e armaduras. Tamén levaban ferramentas para acampar, escavar canles, trazar camiños e construir pontes. Os soldados estaban ben entrenados e disciplinados para loitar en formación. Unha desas formacións era a tartaruga. Os soldados colocaban os seus escudos arriba e polos lados para formar unha barreira que parecía o caparazón dunha tartaruga xigante. Cando os romanos conquistaban un pobo, construían novas cidades que parecían pequenas Romas, con teatros, coliseos e grandes edificios públicos. Enviaban a moitos soldados e nomeaban novos gobernantes. Esperamos que vos gustara o noso traballo E que aprenderades un pouco máis sobre o exército romano. Ata outra, amigos!